Unha complicada carambola condena ao descenso ao Berberecho de Noia. Os amarelos conseguiron na pista a permanencia, pero os arrastres de outras categorías obrigan aos noieses a baixar de división. A temporada deixou un amargo sabor de boca ao Berberecho de Noia. O conxunto adestrado por Ángel Castro rematou a campaña no cuarto lugar do grupo que loitaba por evadir o descenso da primeira división, pero a pesar de lograr na pista o seu obxectivo, os amarelos baixarán polos arrastres doutras categorías. Descensos da LEP Prata e da Liga EVA, unha carambola que era complicado que se dera, pero que finalmente se produciu, arrastra o Noia á segunda división galega, aínda que queda unha brecha de poder xogar a vindeira campaña na mesma categoría, pero depende de moitos factores e de moitos equipos, os que se xogan o ascenso ao Grupo A da Liga EVA. Se todos confirman a súa promoción na fase, os noieses poderían permanecer na primeira división. Polo momento, o Berberecho puxo fin a unha complicada campaña caendo na casa do líder do grupo B1, o USC Obradoiro. Castro só puido contar con 8 xogadores que responderon ben nos primeiros minutos ás acometidas rivais. Sen embargo, a produción ofensiva amarela secouse e Obradoiro puxo a directa para pechar o primeiro cuarto cunha ampla vantaxe, 23-6. O Noia intentou acurtar distancias, pero os santiagueses respondían ás súas canastras con acerto. Os amarelos gañaron o cuarto, pero o marcador amosaba o 37-24 favorable aos locais. O terceiro período foi similar e de novo o Berberecho gañou o período, pero apenas foron capaces de achegarse moito no marcador, afrontando o derradeiro acto co 52-40 desfavorable. E no último parcial, os erros visitantes definiron o encontro, xa que nestes 10 minutos só puderon anotar 5 puntos. Finalmente o marcador reflectía o definitivo 70-45. Con esta derrota, o Berberecho rematou no cuarto lugar do grupo, isto unido á carambola dos descensos na LEP Prata e na Liga EVA condenan o Noia ao descenso.